Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero falarvos de canto é necesario para considerarnos contentos. Titúlase Ter máis. Sociedade de consumo, queremos máis, quen e para que? Vivir para traballar ou traballar para vivir? Vender a túa dignidade por conseguir cousas? Cantas cousas? Para que? Que necesitas para ser feliz? Necesitas obter máis e máis e máis? De que maneira? A cambio de que? A conta de quen? Realmente necesitas máis ou cobizas máis? As túas necesidades reais cales son? Son máis, sempre son máis. Pero onde está o límite? Cando é suficiente? Cando estaremos contentos co conseguido? Cando nin siquiera somos capaces de consumir o que conseguimos? Para que queremos máis? Para que queremos ter máis se non o necesitamos? Hai moitos realmente necesitados. Cada vez hai máis que sí necesitan. Moitos necesitan só algo. Moitos nunca saberán que é suficiente. Cando bombardean a túa casa, fuxir é suficiente? Cando escapando afógaste no mar, esa táboa é suficiente? Cando despois da sede que dá o naufraxio, beber é suficiente? Cando a hipotermia conxélate, unha manta é suficiente? Cando as túas forzas xa se foron, unha pralla é suficiente? Cando a soidade faise terror, outro refuxiado ao teu lado é suficiente? Cando os europeos cortan o paso cos muros e o enxenio e a unión é suficiente? Cando todos rexeitante, unha man amiga é suficiente? Cando esa vida mellor non acaba de chegar, ese bocadillo é suficiente? Cando te crees chegado ao lugar seguro e comprobas, detrás dos muros, dos aramados e das concertinas que che impiden seguir, aos que deberían socorrerte, malgastar inútilmente roupas, alimentos e refuxios donde quentarse, impedíndote que poidas compartir con eles unha pequena parte que para ti sería suficiente e que esa prepotencia europea malgasta, dilapida e comprobas que para eles nada é suficiente. Cando para ti nese momento é suficiente soamente vivir e nin iso te permiten. Gracias, amigos.